Patricia Iglesias leva 20 anos traballando no supermercado que Mercadona ten en Cambados, ata que a súa filla cumpriu 12 anos o pasado 17 de marzo estivo cunha reducción de xornada a 30 horas semanais e cun horario pactado para permitir a conciliación. O convenio da empresa recolle este dereito e tamén a posibilidade de ampliálo ata os 15 anos dos fillos. Foi no momento en que Patricia solicitou esta prórroga cando comezaron os problemas. Concederon unha novación, pero que non che conceden é a conciliación do horario. A miña filla cumpleu nun viernes e no luns xa me mandou salir ás 11 da noite, cando outras compañeiras lle deixou acabar o mes, a mí xa non. Era como unha represaria, realmente. Iglesias recorreu os tribunais da man do sindicato CIGA e agora a xuíza lle dá a razón, sobre todo porque asegura non hai motivos organizativos que expliquen este cambio. Definiu esa renovación contractual. Non pode ser que simplemente polo feito de que ti te permita reducir a túa xornada completa a unha parcialidade, sexa de 30, 35 as horas que sexa, xa en esa parcialidade xa existe unha conciliación. Ten que haber un horario pactado. Dende o sindicato celebran esta sentenza que aseguran aclara o recollido no convenio da empresa en materia de conciliación. Consideran que Mercadona aproveita o momento de ampliar este dereito para presionar os traballadores. Entonces aproveitamos que facemos un novo contrato para presionarte, para cambiarte de sección e para ver se non o colles, vamos a dicir así. A CIGA asegura que os problemas en materia de conciliación non son os únicos que sofren os traballadores da empresa. Denuncian cargas de traballo excesivas, xornadas extensas, intensos ritmos de traballo e cambios nos horarios con escasa antelación.